O xurado popular leu esta mañá o seu veredicto, declarando por unanimidade a culpabilidade de asasinato con aleivosía de David Oubel as súas dúas fillas. Probado por unanimidad que el acusado es culpable del hecho de dar intencionadamente muerte a Maya Oubel Vieitez cuando se encontraba indefensa. Probado por unanimidad que el acusado es culpable del hecho de dar intencionadamente muerte a Candela Oubel Vieitez cuando se encontraba indefensa. Tercer apartado, indulto. Por unanimidad, el jurado informa desfavorablemente al indulto total o parcial de la pena o penas a imponer al acusado don David Oubel Renedo. Unha xornada onde o fiscal do caso, Alejandro Pazos, non puido conter a emoción tras o veredicto do xurado popular. E interesa también que se imponga la pena de prisión permanente revisable por los dos. As declaracións claras e contundentes dos últimos días durante este xuizo fixeron que Nélida Cid, a magistrada da sección cuarta da Audiencia Provincial de Pontevedra, dictase sentenza na propia sala, algo pouco habitual, condenando a David Oubel a pena de prisión permanente revisable. Trátase do primeiro español o que se lle impón esta medida recollida na última reforma do Código Penal. Se decide condenar a David Oubel Renedo como autor criminalmente responsable de dos delitos de asesinatos cualificados con alevosía y agravados por el hecho de que las víctimas son menores de 16 años, concurriendo el agravante de parentesco, a la pena de prisión permanente revisable, accesoria de inhabilitación absoluta y a la pena de alejamiento o prohibición de aproximarse a la persona de Rocío Vieites Ferro, a su domicilio, a su lugar de trabajo o a cualquier lugar en el que se encuentre a una distancia inferior a 1000 metros y prohibición de comunicarse por cualquier medio, ya sea verbal, escrito, postal, telefónico, telegráfico, telemático o informático, por un período de 30 años. A magistrada impón ademais, en concepto de responsabilidade civil, unha indemnización de 300.000 euros para a nai das nenas, a que non poderá chegarse a menos dun quilómetro nin comunicarse con ela por ningún medio durante 30 anos.